Bo día a todos e a todas. Hai persoas que din que é tanto o patrimonio que temos que é imposible cuidalo e protexelo todo. Mais en pleno século XXI, aínda que sexa por respeto e lembranza dos nosos devanceiros, eu coido que si debemos conservar e protexer os nosos bens patrimoniais e deixarlos como mínimo aos nosos fillos e fillas tal e como recibimos nós. En Galicia temos xoias agochadas en recunchos máxicos. Unha destas xoias que poucos coñecen é un mosteiro que está no corazón dunha fraga ás portas da cidade de Ourense. Un mosteiro no centro do ecosistema de máis valor con que conta o concello da capital ourensá. Mosteiro e ecosistema abandonado e esquecido. Ben ao que apenas lle interesa a ninguén. A Asociación Hispania Nostra, Europa Nostra, incluiu a Santa Comba de Naves xa fai anos na súa lista vermella de patrimonio polo abandono, espolio e risco de desaparecer. A construción do mosteiro de Santa Comba de Naves vén de moi lonxe. Escritos din que a súa orixe remontase ao ano 888. No século XIX, a súa historia deu un xiro de 180 graus coas sucesivas desamortizacións. Mosteiro abandonado que no 1906 e mediante subasta pública foi mercado por unha familia da parroquia de Palmés, despois de pagar por el 9.200 reais, uns 14 euros da época. Os herdeiros da familia que o mercou litixa agora con quen di ser o actual propietario que se fixo con el, cando menos dunha maneira algo rara, no ano 2015. Quen son os vendedores, quen son os propietarios legais? A diócese de Ourense inmatriculouno no ano 2015 ao seu nome, só 15 días despois de asegurarlle ao goberno galego que non era seu. Santa Comba de Naves é a finca en disputa, ocupa case unha hectárea e alberga as ruínas do que foi un dos 5 mosteiros benedictinos que tiña a provincia ourensá. Dende o proceso de desamortización, que o propio bispado de Ourense data en 1835, a súa propiedade non está clara. Unha familia da parroquia de Palmés di que o seu tataravó mercou a propiedade no ano 1906, que teñen un expedente de comprobación catastral e os recibos da contribución aboada religiosamente ano tras ano. A principios do século XX, propietarios e outros veciños colleron parte das pedras, tellas, madeira e forxados de Santa Comba de Naves para utilizalas nas construcións das aldeas da contorna. O abandono e o espolio deste tipo de monumentos era o máis común en todos os bens desamortizados, estragos sen ningún tipo de control polas autoridades da época. A Igrexa nega a súa propiedade 15 días antes de vendela. No 2015, unha nota informativa do Rexistro da Propiedade do 18 de xaneiro de 2016 di que a parcela situada en San Mamede de Palmés, cuxa titularidade é da diócesis de Ourense dende o 30 de abril de 2015, foi vendida a Román Blanco Reinosa, executivo de banca, e a venda foi realizada o 22 de decembro. Requerimento remitido pola Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia o 15 de abril de 2015, o bispado respondía que Santa Comba de Naves non era propiedade da diócesis de Ourense e, por lo tanto, la diócesis non é responsable del abandono o de la maleza que ustedes piden se limpie. Esta vez, en resposta ao Concello de Ourense, dicía que non le constaba que el bien que ustedes indican sea propiedad de la diócesis. Debemos notificarle que en nuestro archivo no aparece inventariado tal bien. Según o Rexistro da Propiedade, Santa Comba de Naves e a súa parcela, 9.550 metros cadrados, figuraba como pertenecente á diócesis de Ourense dende o 30 de abril, transferido previa venda a Román Blanco o 22 de decembro. Lembramos que dende a Igrexa Católica sempre nos dixeron que mentir é pecado, mas, polo que parece, depende de quen o faga, claro. Goberno de José María Aznar López e as inmatriculacións cando menos ilegais da Igrexa. Entre 1998 e 2015, apoiada nunha lei do goberno de José María Aznar, a Iglesia española inmatriculou 34.961 bens, 20.014 destinados ao culto e 14.947 a outros usos. Dentro destas inmatriculacións aparece Santa Comba de Naves. No xaneiro de 2016, o que di ser novo propietario reuniuse cos veciños de Palmés
acompañado dun membro do Bispado de Ourense. Na xuntanza explicoulle ao vecindario que entre os seus plans para o mosteiro e o solar mercado estaba a rehabilitar a capela de culto San Bieito e a medio prazo levar adiante un proxecto turístico singular. Nada se sabe nin do arranxo da capela nin do proxecto turístico. É posible revertir a situación de Santa Comba de Naves? Se é posible, lembramos que as administracións públicas, neste caso o Concello de Ourense ou Xunta de Galicia, poden facer uso do dereito de retrato, e neste caso, sendo un ben patrimonial de incalculable valor, o seu é que o fagan o antes posible, co fin de que o mosteiro sexa de propiedade pública e se recupere, se restaure. Unha vez máis, unha mágoa o desleixo das administracións públicas que deixan expoliar, estragar e perder un patrimonio histórico como Santa Comba de Naves, patrimonio que debe ser custodiado, protegido, garantindo a súa integridade, conservación e propiedade pública. Saúdos e apertas dende esta xanela verde e de Icalogo.